Bertamiráns 2, Pontevedra 1, Arousa 0, Negreira 2, Culturareas 1, Ordes 3, Guixoa 0, Boiro 1, Racing Vilalbés 1, Somozas 0, Choco 0 e Dorneda 2, Cerceda 0. Leva varias semanas avisando, vai cara arriba, pois sí, parece que chega o Pontevedra, Gus. 16 dos últimos 18 puntos. É un dato que fala moi as claras de que o Pontevedra, Tito, está no momento. Ademais, xusto, creo que chega no momento apropiado para poder optar a todo. Ademais, está nestas jornadas 4 primeiros non gañou. Dos 5 primeiros o gañou o Pontevedra. Por eso, entón, claro, está aí por méritos propios, pouquiño a pouco. E con xogadores que vai recuperando, xa o dicíamos, marcou Tubo a fin de semana pasada no campo do Cultural Areas e volveu a marcar Tubo, que entrara na segunda metade. Este bonito gol, o controle a reviravolta son de primeira división, que lle dá 3 puntos importantísimos nun clásico. A verdade é que gusta ver partidos como este, xa só ver as camisolas. Sí, nas gradas había ambiente, a xente pasou no ben. Bueno, creo que eso é o que é fútbol. O final tirouse cara arriba o Arousa, buscou a vitoria, pero estamos a falar do Pontevedra, hoxe por hoxe, a defensa máis sólida da categoría. Mesmo atacou con Jorge Pérez, pero o porteiro do Arousa, pero non puido conseguir nada positivo o equipo da Lomba. Ao final, aí ven a ledicia do Pontevedra, que se pon segundo a un punto do Boiro. Un Boiro que mantén o liderado, pese a tropezar nesta xornada na casa ante o Racing Vilalbés. Un resultado sorprendeunos porque o Boiro adiantouse no marcador e o Racing Vilalbés conseguiu empatar cando só quedaban 10 minutos pro final. Un Boiro que se está a mostrar como un líder sólido, pero o dato, mentres o Pontevedra fixo 16 de 18, o Boiro fixo 10 de 18, sen perder ningún partido, Tito, pero leva 4 empates nas últimas 6 xornadas. Claro, os empates, sobre todo por un equipo que quere ser campeón, penalizan moitísimo. Estamos a ver un golazo espectacular o de Hugo, o control e o remate, aí pouco ten que facer o porteiro, e este o gol do empate. Quedaban 10 minutos pro final, levaba 3 minutos no campo, e Álvaro, así como a quen non quera cousa, medio de calcaño, acaba marcando o gol do empate. E todo o mundo pensaba que o Boiro, que resolveu moitos partidos nos últimos minutos, podría conseguir a vitoria. Tiboa con ese remate de cabeza Cardeñosa, pero ao final así rematou o conto, con empate a 1. Estou incómodo, inda que o campo está moi mal e non, como me gusta xogar a min por abaixo, non se podía. Tuvemos que loitar hasta o final, ainda así non pudo ser, e que hai que dar máis para que non nos empaten nos últimos minutos. Seguimos o repaso, Gus. Sí, aí estamos no campo do Rápido de Bouzas, o As Pontes, o segundo clasificado, que sacou un empate nun partido que tivo de todo. Adiantouse o Rápido, con este gol, non hai fora de xogo, porque viña dun xogador a pelota do As Pontes, de Jorge Nano, e acaba marcando con ese remate de cabeza Gabi Misa. Despois protestaron moito estas xogadas afeccionados do Rápido, pedindo fora de xogo de David Amado. Non o imos a ver. Pero cunha cámara e sen ter as referencias. Confiamos en torno ao asistente, non? Sí, sen ter as referencias é moi complicado. David Amado marcou o empate. E isto era algo rarísimo, Tito. Levábamos 24 xornadas e non marcara ningún gol de falta Bosa, no que levamos de temporada. Pois sí, a verdade é que o dato curioso, Que liberación para él. Chegou o primeiro, dicímolo porque habitualmente acaba marcando, non sei, 5, 6, 7. Cuidado que cando empeza a Bosa logo non para. E ao final acabou empatando con ese remate de cabeza, tamén fermosa esa cabezada de Jacobo, pero Rápido de Bouzas, un partido bonito, un partido con alternativas e un partido no que acabou Juan Carlos Andrés así, expulsado. Volví a ver fútbol en Pardiñas, Gus, despois daquel feito tan desagradable de hai 2 xornadas. 15 días despois, non lle puido ofrecer unha vitoria aos Somozas, o seu expresidente, a Manuel Candocia, e iso que marcou un gol, unha xogada con polémica, balón para Luis Ángel, marca, pero erga a bandeira o árbitro asistente. A ver na repetición, aquí sí que vemos a raya do campo, o momento do pase, aí Posición correcta. parece que pode estar en liña Luis Ángel.
ainda así unha xogada moi rápida. Que sempre dicimos o mesmo, cos asistentes, teñen un traballo moi complicado nese tipo de xogadas. Aí puido marcar Ever, pero o partido rematou así, con empate a 0 entre dous equipos que están moi arriba. E acabamos coa gran sorpresa da xornada. Creo que despois de moitas xornadas sen gañar, volveu a facelo Dorneda, ninguén agardaba que o fixera neste partido. O que pasa é que o campo do Dorneda é un campo que te pode dar estas sorpresas. De feito, xa estamos a ver como foi o primeiro gol, un lanzamento de falta, un toque e acaba marcando Adrián. Adrián, curiosamente, que lle marcaba o equipo no que xogou e no que xoga agora o seu irmán, Elmer. Eu estou seguro que equipos... Mira. Este fútbol... Estou seguro que equipos de segunda división incluso pasarían o mal nese campo. Moi non sei mal, como ves, Tito, pero moi mal. Moi mal. Que medidas ten? As mínimas. Creo que por 5 metros de largo e tal cumple as normas mínimas, 2 de ancho, me parece. Estamos a ver oportunidades, esa de Dani, aí temos a Carlos Brizola, era unha situación moi comprometida para o Dorneda, oportunidade nese lanzamento de Herbert, agora esta ocasión pro Dorneda de Iago e estáse achegando o momento estelar da xornada, que E non sabíamos nada, era unha sorpresa. o gol co que vou competir con Luis Timiraos no mellor gol da xornada. Aí está, Cristian Paz, volea dende aí. Me quedo con esto. Antes de veros de Timiraos. Sí. Antes de velos xa. Sen botar. Qué visión e qué golpeo de Cristian, Porque impresionante. As medidas de área non cambian, son No, 40 claro, metros, claro. máis desde son a boa distancia, Sí, señor, un auténtico golazo para terminar con esta terceira galega da que sempre, todos os domingos, sen excepción, ofrecemos o máis destacado da xornada e, por suposto, tamén estamos pendentes do que todos os nosos espectadores din con Carlos García Verdugo. Antes de nada, acabo de sacar unha foto a Timi que está detrás daquela cámara ríndose do desafío de Tito, que xa se queda con este gol sen ver os demais. Ben, sobre a terceira división, moitos estades contentos co Pontevedra, evidentemente os afeccionados. Di, por exemplo, Alex González, o Pontevedra é o Deportivo da terceira, encaixa poucos goles e materializa as poucas oportunidades que ten. Pregunta para Gus e para Tito, que vos parece a evolución de Tubo tras a súa longa lesión? Pues, fantástica, 2 partidos despois da recuperación, 2 goles, decidindo 2 partidos. Ademais, sobre todo Tubo, que non é un xogador que en canto ao gol sea o seu forte, non? O rapaz, que é importantísima confianza, supoño, non? Despois tamén de que claro. as cousas saían ben, despois o de unha rapaz lesión. para todo no Pontevedra. Claro. E ademais, a nova triste da xornada, Pablo Otero, que é un fiel seguidor noso, pois sí que nos mandan o máis sentido pésame para a familia de Adrián, para a familia do Mertamiráns, a que por suposto nos sumamos todos. Sí, adestrador das categorías inferiores, creo que era do equipo Prebenxamín, que faleceu esta mañá nun accidente de tráfico e Pois nada, un saúdo para traxedia. a familia, evidentemente. Bueno, pois nada, lamentamos evidentemente esta nova coa que pechamos a sección da terceira galega, pero había que darle a comentarle, por suposto, pésame para toda a súa familia e a gran familia do fútbol galego e do Bertamiráns. Clasificación de terceira. O Boiro, líder, mantén ese posto con 47 puntos, son un de vantaxe sobre os Pontes e o Pontevedra. Os Somozas e o Cerceda lembren que aínda teñen que terminar o seu partido, de momento estaría os Somozas con